Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bo día, profesorado e alumnado. Eu son Carlota. E eu Valentina. E hoxe, día 30 de xaneiro, é o Día da Paz. E todo o alumnado do CEIP San Clemente de Cesar imos presentar un proxecto moi importante chamado San Clemente pola Paz. Un proxecto que fixemos para conmemorar este día tan especial. O Día da Paz celebrase hoxe, día 30 de xaneiro, porque hoxe é o aniversario da morte de Mahatma Gandhi, un activista pola paz moi importante que morreu tal día como hoxe, o 30 de xaneiro de 1948, en Birla Bhavan, Nova Delhi. Este persoeiro era un pacifista indio que defendeu e promoveu a non a violencia e a resistencia pacífica fronte á injustiza. Hai que saber que a violencia non é a solución. Por iso, todos os 30 de xaneiro conmemoramos o Día da Paz, o Día do non á guerra. Este ano quixemos facer este programa de radio especial xa que temos a guerra de Ucrania e Rusia moi perto de nós. Unha guerra que empezou o 20 de febreiro de 2022, que durou máis de 200 días e na que xa morreron máis de 240.000 persoas. Un conflito ao que ata este momento semella que ninguén lle quere poñer fin. Agora, imos dar paso ao alumnado de primeiro de primaria, coa versión en galego da canción Heartbeat, do artista Zade Dinari, un tema pola paz cantado en árabe. Agardamos que vos guste. Entre a destrución e o lume está a nosa profunda ferida. Queremos dicilo en voz alta, pero a nosa voz é débil. Aínda que sexamos nenos, o noso berro sae do corazón. Queremos borrar o medo e ser o cambio. Queremos dicir en voz alta que todo é posible. Alguén escoita, alguén oi. Queremos que nos devolvan a nosa infancia. Xuntos podemos ter esperanza. Seremos máis fortes e medraremos. Con dor, medo e guaguas escribimos esta canción. Os nosos corazóns latexan volvendo á vida. Volvendo á vida. Nosas caras brillarán iluminando a longa escuridade. Todos os soños que construímos xuntos faránse en realidade. Queremos dicir en voz alta que todo é posible. Alguén escoita, alguén oe. Queremos que nos devolvan a nosa infancia. Xuntos podemos ter esperanza. Seremos máis fortes e medraremos. Con dor, medo e vaguas escribimos esta canción. Os nosos corazóns latexan volvendo vida. Os nosos sorrisos están por todas partes. Os nosos corazóns latexan de novo. Xuntos podemos ter esperanza. Seremos máis fortes e medraremos. Con dor, medo e vaguas escribimos esta canción. Os nosos corazóns latexan volvendo á vida. Volvendo á vida.
volvendo á vida. Continuamos neste programa especial de Radio Clementina titulado San Clemente pola Paz. Imos falar dos conflictos bélicos máis importantes que están a acontecer na actualidade. Unha dura guerra leva acontecendo no Yemen dende hai 8 anos, causando unha das piores crises humanitarias do mundo. Leva morto máis de 230.000 persoas, entre elas máis de 10.000 nenos e nenas. Ademais, 4 millóns de persoas tiveron que fuxir dos seus fogares e máis de 2 millóns precisan algún tipo de axuda humanitaria. Etiopía, situado no Corno de África, leva tempo vivindo unha tensa situación política, agravada no último ano pola escalada de violencia de carácter étnico e as hostilidades na rexión de Tigray. O conflicto viuse recrudido logo das eleccións de 2020, eleccións que o presidente do país declarou ilegales. O conflicto provocou que unhas 900.000 persoas vivan baixo condicións de fame. Outro dos conflictos que máis impactou o mundo é o de Myanmar, que se sitúa no sur de Asia. Alí, máis de 10.000 persoas morreron e un cuarto da poboación require de axuda humanitaria. Myanmar acarrea un conflicto que dura xa 20 anos, aínda que tamén tivo etapas de tregua e paz. No último ano comezou de novo unha guerra civil, despois de que o exército dera un golpe de estado e tomara o control do país. Outro país que leva máis dunha década en guerra é Siria. En 2011, as protestas, en principio pacíficas, contra o presidente Bashar al-Assad convertéronse nunha guerra civil a gran escala. A guerra en Siria deixou máis de 380.000 mortos e máis de 200.000 desaparecidos. Se falamos de conflictos activos, non podemos esquecer Oriente Próximo, unha rexión do mundo con dos conflictos bélicos máis lonxevos da nosa historia. É o caso da loita entre Israel e Palestina. O conflicto continúa activo a día de hoxe, despois da invasión israelí e o xenocidio na Nakba, hai 72 anos, no que o exército israelí asasinou a miles de palestinos, expulsou e condenou ao exilio a 750.000 persoas e ocupou gran parte do territorio palestino. Unha das últimas rexións do mundo que ten conflictos activos nos últimos anos é o Sahara Occidental. Tras case 30 anos de tregua entre o goberno marroquino e o fronte polisario, esta rompeuse cando o exército marroquino penetraba na zona do paso fronteiro de Guerguerat para desaloxar a un grupo saharaui que acampaba na pista co obxectivo de interrompir o paso de mercadorías. A guerra que temos máis perto de nós é a guerra en Ucraína, un conflicto que oficialmente comezou en febreiro de 2022, pero que forma parte dun conflicto iniciado en 2014. A partir dese momento, as rexións máis occidentais e limítrofes con Rusia, como a península de Crimea e o Donbass, solicitaron a Rusia protección fronte aos ataques de grupos de extrema dereita. A invasión rusa en Ucraína é o maior ataque convencional sobre o chan europeo dende a guerra de Yugoslavia. Calcúlase que produciu máis de 7 millóns de refuxiados e outro tanto de desplazados internos, así como máis de 7.000 civis mortos. A continuación, ides escoitar un fermoso conto interpretado por os alumnos e alumnas de cuarto de primaria sobre como se podería solucionar todos estes conflictos se nos deixasen os nenos gobernar este mundo no que vivimos. A guerra do Val dos Solos. Fai moito tempo, houve unha gran liorta nun val, coñecido como o Val do Medo. Neste antigo val vivían dúas tribos ancestrais. Nunha parte do val, preto do lago, asentábase a tribo dos homes e mulleres azuis. E no outro lado do val, xusto ao lado do bosque, estaba a tribo dos homes e mulleres vermellos. No principio, as dúas tribos vivían sen molestarse e non se relacionaban uns cos outros.
sempre fora así, e sen saber por qué, a tribo azul desconfiaba da vermella. Creían que eran malvados, e os habitantes vermellos non confiaban dos azuis, pensaban que eran maliciosos. Pero respeitábanse e non se molestaban. Un día de inverno, cando o xefe da tribo azul decidiu que como o lago estaba no seu territorio, aquelas persoas da outra tribu que quixeran auga debían pagar por ela. Asiña, a xefa da tribu vermella decidiu que como o bosque estaba no seu territorio, cando unha persoa da outra tribu quixera madeira, deberían tamén pagar por ela. Desta maneira, empezou a batalla. Pasaron varios meses, durante os cales, ambos xefes aumentaron a cantidade a pagar pola auga e pola madeira. Cada vez eran máis pobres, e aínda que había moita cantidade de auga e de madeira, non chegaba para todas as casas. O odio foi medrando e medrando entre as tribos. Os azuis non tiñan madeira para quentarse e os vermellos non tiñan auga. Así empezaron os problemas ca auga e a madeira. A situación era máis tensa cada día que pasaba, e unha mañá o conflito instalou. Persoas das dúas tribus agrupáronse para loitar contra os malvados da tribu contraria, para ter o poder de todos os recursos do val. Así comezou unha guerra sen sentido, xa que había auga e madeira de sobra para todos. As loitas duraron varios anos, e foron varios mortos e moitos os feridos. Por sorte, as nenas e nenos das tribos foron enviados a outros territorios ata que se solucionara o conflito. O fillo da xefa da tribo vermella coñeceu a filla do xefe da tribo azul e fixéronse moi amigos. Non entendían os problemas os maiores, e cando medraron e voltaron ao seu val, casi non o recoñecían. Non había auga nin madeira, e as loitas continuaban. As persoas eran cada vez máis pobres e infelices. E o peor de todo era que non podían ser amigos, porque os seus pais non os deixaban. Pero eles decidiron verse escondidas para cambiar a situación. Unha tarde, os máis novos reuníronse no centro do val e contáronlles o plan para reconstruir o val. Todos quedaron moi sorprendidos, porque a solución que planteaban era unir os seus esforzos para así lograr a paz e devolver a vida ao seu val. A xente estaba moi cansa da liorta e aínda que non estaban moi convencidos do plan, decidiron leválo a cabo. Enseguida, puideron darse conta de que as persoas da outra tribo non eran malvadas, pero nunca se preocuparan por falarse. Descubriron tamén que o mellor para todos era colaborar e convivir. Deste modo, pouquiño a pouco e con moito esforzo, reconstruíron o val. O gran lago volveu a ter auga e o bosque medraba. Dende entón, o val foi coñecido como o Val dos Soños e os seus habitantes conviviron unidos en paz para sempre. Na túa escola.
Agardamos que estedes disfrutando de San Clemente pola Paz, en Radio Clementina, transmitindo neste día tan especial para o mundo enteiro. Imos falar de persoeiros que lutaron pola paz e que pensamos que teñen que estar presentes no noso programa. Imos falar da vida de Gandhi, Malala, Nelson Mandela e John Lennon para que as súas vidas nos sirvan a todos de exemplo. Gandhi foi o líder máis destacado do movemento de independencia da India contra o Imperio Británico e foi famoso por practicar a desobediencia civil non violenta. Foi un pacifista político, pensador e abogado hindú. A través da resistencia pacífica conseguiu que a India deixase de ser unha colonia británica e lograr a súa independencia en 1947. Ides escoitar a continuación unha grabación ca súa voz. There is an indefinable, mysterious power that pervades everything. I feel it, though I do not see it. It is this unseen power which makes itself felt and yet defies all proof, because it is so... Malala naceu o 12 de xullo de 1997. É unha activista pola educación das mulleres en Pakistán. É a persoa máis nova en recibir un premio Nobel en calquera categoría. Malala convertiuse nun símbolo internacional despois de que lle disparasen por oporse ás restriccións dos talibáns, a educación da muller no seu país natal, Pakistán. Esta é a voz de Malala. Today, it is an honor for me to be speaking again after a long time. Being here with such honorable people is a great moment in my life. And it's an honor for me that today I'm wearing a shawl of Benazir Bhutto Shaheed. Nelson Mandela foi un activista político sudafricano que liderou os movementos contra o apartheid e que tras unha longa loita e 27 anos no cárcere presidiu en 1994 o primeiro goberno que puxo fin ao réxime racista. O apartheid foi un sistema de segregación racial que existiu ata 1992. Consistía que os negros non podían acceder e desfrutar dos mesmos lugares e servizos que os brancos. Tiñan prohibido os parques, autobuses, ambulancias, zonas deportivas, hospitais, escolas e universidades. Non podían ter negocio nas zonas dos brancos, non podían votar e tampouco podíanse casar parellas de brancos e negros. Isto provocou moitas vítimas e moita represión. A continuación, imos escoitar un anaco dun discurso de Nelson Mandela. Today, my return to Soweto fills my heart with joy. At the same time, I also return with a deep sadness, with a deep sense of sadness. Sadness to learn that you are still suffering under an inhuman system. O músico dos Beatles, John Lennon, é unha das grandes figuras da historia que loitou contra calquera forma de violencia, especialmente contra a guerra de Vietnam. Imos escoitar a terceiro de primaria cunha versión en galego dunha canción en contra da guerra chamada Imagine. Prestade moita atención, porque di cousas moi fermosas. Imaginade que non hai ceo. É sinxelo se o intentades. Ningún inferno debaixo de nós. Sobre nós soamente o ceo. Imaginade a toda a xente vivindo no presente.
Imaginade que non hai países. Non é difícil facelo. Nada polo que matar ou morrer. E que tampouco houbese religións. Imaginade a todas as persoas vivindo a vida en paz. Podedes chamarme soñador, pero non son o único. Espero que algún día vos unades a nós. E o mundo vivirá unido. Imaginade que non hai posesións. Non sei se podedes. Un mundo sen codicia e fame. Unha irmandade de persoas. Imagina a toda a xente compartindo o mundo enteiro. Pode que digades que son unha soñadora, pero non son o único. Espero que algún día vos unades a nós. E o mundo vivirá unido. Continuamos en Radio Clementina emitindo este programa especial sobre o Día Internacional da Paz, que se celebra hoxe luns, 30 de xaneiro. Imos vos falar do terribles que foron os conflitos armados máis importantes da historia. Para empezar, imos falar sobre dúas guerras máis terribles da historia da humanidade. A Primeira e a Segunda Guerra Mundial. A Primeira Guerra Mundial empezou o 28 de xullo de 1914. Nela morreron 10 millóns de persoas e hubo 20 millóns de feridos. Na Segunda Guerra Mundial, o conflito armado máis grande da historia, morreron aproximadamente entre 40 e 50 millóns de persoas. Comezou o 1 de setembro de 1939 e rematou 6 anos despois. No noso país tamén tivemos un conflito armado terrible, chamado a Guerra Civil Española. Comezou o 17 de xullo de 1939. Morreron 540.000 persoas. En Europa tivemos tamén un importante conflito bélico chamado a Guerra Croata-Bosnia. Comezou o 6 de abril de 1992. Morreron cerca de 100.000 víctimas entre civís e militares. En Asia tamén tivemos unha guerra terrible, a Primeira Guerra Fría de Irak. Nesta guerra morreron 1.033.000 persoas. Iniciouse o 8 de agosto de 1991. Agora imos escoitar unha terrible historia contada polos nosos compañeros de segundo de primaria. Unha historia para que vexades como se sintiu a poboación que sufreu todas estas terribles guerras das que estamos a falar. Imos vivir como é unha guerra desde dentro. Prestade moita atención. A continuación, imos relatar unha historia da que vas ser o protagonista. Pero antes, precisamos que fagas dúas cousas. A ver se podes. Concéntrate no que vas a escoitar. Pecha os ollos. Hoxe é martes 31 de xaneiro, é o teu aniversario. Estás na casa coa tua familia e algúns amigos da escola que convidaches á festa. Tes unha tarta con velas, son os anos que cumpres.
Hoxe os teus pais van deixarche comer todas as lambonadas que queiras. Tamén tes unha chea de agasallos por abrir. Son agasallos de aniversario. Xa sabes, o típico, un estoxo novo, unha camiseta da túa serie favorita, algún libro que te gusta, un xogo... Por fin están todos. Xa podemos comenzar a festa e cantar a canción dos parabéns. Despois comer, darte chuches, abrir os regalos. ¡Que emoción! Papá acende as candeas. Aí vamos. Vou pedir un desexo. Que pasa? Que foi ese ruído? Mamá, papá, que pasa? Non entendo nada. É un ruído extraño que nunca escoitei. Vexo que mamá e papá póñense nerviosos. Os adultos poñen unha cara de tristeza, como de sorpresa ou preocupación. Van para a cociña e falan entre eles. Eu vou correndo a ventá do salón. Vexo que os veciños están pechando as fiestras e as portas. Corren para dentro das casas e tamén gritan, pero non entendo que din. Rápido, vamos, axiña, todos ao soto, di papá. Pero por qué? Ei, que pasa coa miña festa? Mamá e papá non me contestan. Cóllenme do brazo e levanme ao soto. Están xa todos ali. Agora escoito ese soco outra vez, pero máis preto. Son sereas e tiros. Agora escoito golpes na porta de entrada. Pero que pasa aquí? Mamá tápame a boca e faime un xesto para que caia. Sinto pasos. Son forte e van rápido. Gritos tamén. Que buscan? Ábrese a porta de un golpe. Entran os homes. Levan armas. Agora teño moito medo. Alumean cara a nós coas súas lanternas. Gritamos todos. Mamá, pídelle por favor que non nos fagan dano. Pero... Ei, collen a papá! Non! Meu pai non quere ir. Non o queremos deixar ir. Amarrámoslo entre todos, pero non serve de nada. Varios deses homes, vestidos todos iguais, golpean a mamá e tiran ao chan. A min tamén. Eu estou chorando porque teño moito medo e non quero que nos fagan dano. Pero por que nos fan iso? Mamá chora moito. Está ferida. Mancaronan nun brazo e sangra por a cara. Cólleme con ela e apértame forte. Non te separes de min. Sempre te vou a protexer. Dime. Xa non hai tarta, nin candeas, nin agasallos. Xa non están os amigos, nin papá. Fai moito que non os vemos. Mamá di que non sabe se estará vivo. Eu agora vivo en un campo de refugiados, porque xa non teño casa. Desapareceu nun dos bombardeos que fixeron na miña cidade. Morreu moita xente, se cadra, meu pai tamén. Comparto a miña roupa con outros nenos que tamén están no campamento. Cando vai frío, intentamos xuntarnos moito para darnos calor. As nosas casas son de plástico. Ora, xa non imos á escola, non hai. Agora xogamos coas pedras e a lama do campamento. Ogallá nunca che pase esto.
Eu xa non sei quen son. Na túa escola. Estamos a piques de rematar o programa desta mañá, pero non o queremos facer sen falar de cales son as consecuencias que podemos sofrer se temos a desgraza de vivir unha guerra. As principais consecuencias das guerras son as seguintes: fame e pobreza, violencia, medo social, pérdidas e separacións. Aínda así, a principal consecuencia das guerras son as mortes e os grandes estragos. Un conflito que se estende por moito tempo deixa cidades completamente derruídas e devastadas. As guerras causan grandes sofrimentos humanos, afectando a saúde física e mental da poboación. Contaminan e destruen o medio ambiente. As guerras non son un xogo. A maior parte das vítimas non son soldados, ni moito menos gobernantes ou xenerais. A maior parte das vítimas son os civís, os cidadáns de a pé como a ti ou como a min. Durante unha guerra, os alimentos son escasos e tamén a auga potable. Hai moita pobreza, demasiada violencia, falta de medicinas, de seguridade. Casas, edificios e monumentos son destruídos por bombas. Tamén hai moita contaminación, moita subida de prezos e moitas pérdidas e separacións. A continuación, os alumnos de sexto de primaria van recitar para nós uns poemas que eles mesmos escribiron, e nos que nos transmiten todos os sentimentos que lles provocan os conflitos bélicos, dos que estamos a falar no día de hoxe. Guerra horrible, guerra sen paz, guerra que sempre perdurará. Íamos cara aos 30 sen un disparo, ata que chegou un moi armado. Crímenes de guerra sen diplomacia, destruindo a democracia. Nun país había paz, ata que chamaron a filas a un rapaz. Entrenouse para ser un secuaz dunha dictadura voraz, bomba de paz, boa tenaz. Hai pouca xente hoxe en día con humildade. Na humanidade xa non queda honestidade. A pesar de todo, esperamos que haxa amabilidade. Se non leas paz, teclas un futuro fugaz. Segue cun sorriso a brisa, para darte conta de que a vida é colorida e florida. A esperanza non chega con tardanza, para os que teñen paciencia renegando da neglixencia. A xente sen moral faime sentir nunha época invernal, pero ímolo abandonar, cara á normalidade camiñar. A xente abominable terá un futuro miserable. Nun mundo onde reina o poder, é imposible florecer. A guerra destrúe corazóns, sen ningunha compaixón. Entre lume e lume non se pode ver a realidade que queren esconder. O mundo vaise queimar, se todo segue mal. Nun mundo onde reinan os inseguros e pagan os maduros. Cas bombas non podo escoitar a paz que ven detrás. A guerra vaise acabar se todos colaboramos coa paz. Para conseguir a paz hai que loitar ata o final.
Escoito bombas, faime chorar. Vexo o lume, que non para de medrar. Non hai amizade, non hai seguridade, xa non queda tranquilidade. Neste mundo xa non queda son de paz, só tristeza voraz. Un día apareceu unha morea de xente. Eran activistas que querían cambiar o presente. Saín á rúa, empecei a berrar, para esta injustiza poder cambiar. Por fin puiden ver aos meus amigos da infancia, despois de tanto tempo, sen confianza. Para ti, para min, por fin a guerra chegou ao seu fin. Agora imos dar paso ao manifesto en contra da guerra que fixemos o alumnado de quinto de primaria. Estade moi atentos, xa que hai moitas cousas importantes sobre as que reflexionar. Diante do conflito da Ucraína, non á guerra. Os nenos e nenas do Colexio Público de San Clemente de Cesar, facéndonos eco dos desexos de paz e contrarios á guerra da maioría da sociedade galega, queremos manifestar. Reiteramos o noso máis enérxico rexeitamento á intervención militar rusa en territorio ucraíno e reclamamos a retirada inmediata das tropas rusas. Expresamos a nosa plena solidaridade co sufrimento do pobo ucraíno e o de Donetsk e Lugansk. E cos millóns de refuxiados e refuxiadas que está a provocar este conflito. Chamamos, por tanto, ao cesamento das accións da guerra de ambas as dúas partes e a volta á diplomacia e o diálogo como única vía para a resolución desta escalada militar sen sentido. Reclamamos a neutralidade activa do Estado español neste conflicto. A retirada inmediata das tropas españolas enviadas ao Mar Negro, Bulgaria, Letonia e Lituania, seguindo as directrices da OTAN e dos Estados Unidos, e o cese no envío de armas a Ucraína. A nosa solidariedade coas vítimas e cos millóns de refuxiadas e refuxiados que está a provocar o conflito da Ucraína non nos fai esquecer a existencia de outras guerras e de outros dramas da humanidade. Non hai vítimas de primeira e de segunda. Todas elas, todas, son merecedentes da nosa solidariedade, recoñecemento e apoio. As nosas únicas armas, as únicas que queremos empregar son a palabra solidariedade e a ledicia pola vida. O alumnado de San Clemente defenderemos sempre as causas xustas, en calquera parte do mundo. E así o facemos tamén agora, alzando a nosa voz. San Clemente pola paz, non á guerra! Os nenos e nenas do Colexio Público de San Clemente de Cesar, facéndonos eco dos desexos de paz e contrarios á guerra da maioría da sociedade galega, queremos manifestar. Reiteramos o noso máis enérxico rexeitamento á intervención militar rusa en territorio ucraíno e reclamamos a retirada inmediata das tropas rusas. Expresamos a nosa plena solidaridade co sufrimento do pobo ucraíno e o de Donetsk e Lugansk. E cos millóns de refuxiados e refuxiadas que está a provocar este conflito. Chamamos, por tanto, ao cesamento das accións da guerra de ambas as dúas partes e a volta á diplomacia e o diálogo como única vía para a resolución desta escalada militar sen sentido. Reclamamos a neutralidade activa do Estado español neste conflicto. A retirada inmediata das tropas españolas enviadas ao Mar Negro, Bulgaria, Letonia e Lituania, seguindo as directrices da OTAN e dos Estados Unidos, e o cese no envío de armas a Ucraína. A nosa solidariedade coas vítimas e cos millóns de refuxiadas e refuxiados que está a provocar o conflito da Ucraína non nos fai esquecer a existencia de outras guerras e de outros dramas da humanidade. Non hai vítimas de primeira e de segunda.
Todas elas, todas, son merecedentes da nosa solidariedade, recoñecemento e apoio. As nosas únicas armas, as únicas que queremos empregar son a palabra solidariedade e a ledicia pola vida. O alumnado de San Clemente defenderemos sempre as causas xustas, en calquera parte do mundo. E así o facemos tamén agora, alzando a nosa voz. San Clemente pola paz, non a guerra! Imos rematar xa o programa de hoxe e queremos facelo do mellor xeito posible, con alegría e esperanza de que moi pronto todo cambie e que a humanidade vire as costas á guerra para sempre. Rematamos co alumnado de Educación Infantil, que nos trae unha versión en galego do tema Tal vez, de Nil Moliner. Moitas grazas por escoitar a nosa emisora. E xa sabes, Radio Clementina, a túa radio, na túa escola. Bos días a todos e a todas. Queridos ointes. ¿Por qué lo miramos sempre umbigo? ¿Por que nos salvamos personas ou má? ¿Por que cambiamos o noso tempo por cartos? Escoitamos, sonamos igual. ¿Por que pechamos a volta aos soños? Deixa xente que quere voar, que venen morrendo escapando da guerra. E nos, menino, sen máis. Tal vez a vida nos responda con ganas de amar. Tal vez os soños poidan facerse realidade. Somos parte deste mundo e só queremos paz. Tal vez a vida nos devolva a humanidade. ¿Por qué tantas vidas no olvido? ¿Por qué calamos sabendo berrar? ¿Por qué as bandeiras nos marcan o camiño? E as balas teñen que matar. Xa non se fala de nenos e nenas, mulleres e homes que cruzan o mar, que escapan sufrindo das súas casas, do seu sitio, e nós vivindo sen máis. Tal vez a vida nos responda con ganas de amar. Tal vez os soños poidan facerse realidade. Somos parte deste mundo e só queremos paz. Tal vez a vida nos devolva a humanidade. Tal vez a vida nos responda con ganas de amar. Tal vez os soños poidan facerse realidade. Somos parte deste mundo e só queremos paz. Tal vez a vida nos devolva a humanidade. Na túa escola.